señoras, señores, que tal? Como están? Son as 6:52 da tarde, as 7 menos 10. Aquí estamos, os do Voltas co Prato, cociñando, como sempre, como todas as tardes, na Televisión de Galicia. Temos, ia dicir un sorteo, pero non, é un concurso activo maravilloso. Podesnos seguir no noso Instagram en @voltascoprato. E xa sabedes que a mellor fotografía de todas as receitas desta semana, mañán, a golpe de venres, vai levar 200 eurazos, Aí está. Ou un aplausiño, un aplausiño. No. 200 eurazos. Entonces, podedes enviar aínda fotografías de todas as receitas esta semana ata mañán ao mediodía. Mañán sobre as 12 escolleremos quen é o gañador ou gañadora e dirémolo pola tarde no programa, así que moi atentos e atentas. E agora sí, despois de todo isto, temos que chamar aos cociñeiros do día de hoxe, que son realmente vos, polo menos cociñando. Que pasen Xulio Mato, Estefanía Colmeiro, un aplauso por eles. Ai! Por que enfocades a Xulio? Enfocada a Estefanía. Aí está. Estefanía, que tal? Como estás? Todo ben. Ben? Ti que tal? Moi ben. Ahora que a túa presenza aquí moito mellor. Sí? Sí, máis realizado como presentadora e como persoa. Veña, prosegue. Xulio, ti que tal? Eu ben. Ben, sí. Pensei que iba a decir, non me interesa. Sí, no, sí que me interesa. Non te interesa, pero bueno, pero ben. Interésame, pero non moito. Sí, algo sí. Un pouquiño. Todo ben? Moi ben. Pois veña, imos cociñar, que seguro que a xente da casa quere saber que cociñamos hoxe, así que a ver que nos trae Mari Carmen de Salvaterra. Hola, moi boas tardes. Chamo-me Mari Carmen, veño desde Salvaterra. Fago os langostinos cocidos, outras veces a plancha, con un chorriño de aceite. Tamén se poden facer ao forno, un pouquiño de alliño picado e tal. Hoxe, como vamos a ter dous cociñeiros aquí maravillosísimos, tamén quería aprender outras receitas. A ver como me sorprenden. Aproveito para saludar a meus fillos, os meus netiños, por suposto, a todos os meus amigos queridos. Le damos un aplauso a Mari Carmen de Salvaterra, que nos trae unha receita espectacular de langostinos, que, por certo, a ver se podemos ver o fondo, porque está moi chulo o fondo, mira, pon, con lagostino non me arruino, que é o título do programa, e estades vendo aí un lagostino maravilloso, loitando. Bueno, eu iba a dicir loitando, por qué? Porque non coman. A mí me gusta moito o cangarixo. Está me dicindo a directora que loita porque ven da época dos romanos. Sí, despois contamos yo a Galicia, pero xa no século I despois de Cristo cociñaban langostinos. Caramba. É bastante interesante, Estefanía, que vas facer? Pois eu vou facer unha receita de lagostino con salsa whisky. Salsa whisky? Solo para adultos. Pero vas a prender lume, rollo desto así. Vamos a flamexar, sí. Vas a tope, A tope. Arde a túa receita como arde o meu corazón por ti. A queimar. Xulio Mato. Pois eu, alegro-me que dixeras que veña dos romanos. Por qué? Porque eu vou facer uns espaguetes. Uns espaguetes con lagostinos e unha salsiña cremosa con pemento. Ti fiache aí porque che deu a gana, non? Non, vou facer Os romanos, pasta italiana, que teñen ao millón non sei cantos anos de distancia, pero... Non falla. Vale. Supoño que é anterior a pasta ao lagostino, non? Non teño ni idea, ti sabes. A pasta é moi antigua. Te ti sabes. Eu que vou saber. Entón, para que dices? Quen é o divulgador? Pero eu non o sei. Non te poñas chulo, que o divulgador es ti. Aquí non te máis que decir. Entón, vas facer unha para mollar pan. Vale. Espero que todo o mundo trouxera pan. Trouxestes pan, todos? No, Por la cara non? Pois había que haber traído. Non me fixeron. A quen se lle conte vir a televisión sin unha rosca de pan. Bueno, pois é unha salsiña melosiña para mollar pan, xa verás. Moi ben. Pois, señoras e señores, cociñamos lagostinos na Televisión de Galicia, marchamos con Estefanía Conde. Vamos a ver. Xa vemos que Ben traída. Mira, a súa cara, a súa faciana continuou tremendamente inmóvil ante o meu baile ante a canción. Eu estou concentrada no que mellor se me dá, que é cociñar. Perfecto. Eu de bailar cañotas... Non che gusta? Para eso estás ti. Pero a ver, gusta ou non che gusta? A mí encántame ver bailar, pero son arrítmica, o sea, dáseme fatal o seguinte. O sea, gusta che ver a xente bailar, pero non bailas nada. E, de feito, é unha cousa que digo, guau, que nivel, guau, que me dera. Pero non. A min pásame co cociña, ves? Claro. Que me dera. Pois para vir ao bailamos, Estou para ir de público. Eu, vamos, aplaudiríache, quedaría fascinada vendo vos bailar, eso segurísimo. Fascinada seguro que queda. Pero...
Entón, primeiro, cortamos unha ceboliña, que facemos? Vamos a rostrir con un pouquiño de aceite Vale. de oliva, rostrimos a ceboliña e vamos a poñer a quentar auga para cocer o que son as peles do lagostino e as cabezas. Porque vas facer algo con iso, non? Entendo. Vamos a aproveitar o caldiño. O caldiño despois vámolo a engadir a este rostridiño coas cabezas e logo triturar. Porque iso vai a facer unha salsa. E valo coar ou non? Vámolo a escoar, sí. Moi ben. Digamos que agora vamos a poñer aquí a cocer. Todo a cocer. Sí. Claro. A cocer menos os corpos. Home, claro, o corpo vai a ser... estrajalo, non? Claro, ao final da sal... O sea, isto é a base da salsa. Sí. É unha salsa ao whisky, non? Entonces o que estamos facendo é esa base da salsa. Que fai falta para unha boa salsa? Un bo caldo e un bo rostrido. É onde vamos a quitar todo ese saboriño, digamos. Que ben se explica. E neste caso, vamos a Mira, facer saquei un sorriso, bien. vamos a facer as patacas que van a acompañar esta receita, porque, como ben dixo Xulio, son receitas de mollar ou De con mollar, patacas. das ricas, con pataca, Efectivamente. con pan e demais. E voulle dicir a xente da casa que nos chame, vale? Chamade ao 664-483-449, é o teléfono do programa, xa o sabedes, de todas as tardes aquí na Televisión de Galicia. Así que, por favor, chamádenos porque queremos repartir eses 50 euriños que temos para todos e todas vos. E diredes, e os outros 50 cañotas onde van? Pois no peto, guardados, pa que? Pa mañán. Pa eses 200 euros da mellor fotografía das receitas desta semana. Así que, por favor, enviad as fotos, Que, por certo, hai unha cantidad de fotos. Sí, Está xa mandando estiveches botando unha llaniña. Estive cotilleando. Home, como ten que ser, como ten que ser. Hai unha cantidad de fotos espectacular. Hai moita xente entregada. Moitas grazas á xente por enviar as fotografías, pero non paredes, Seguid enviando fotografías de receitas, por favor. Deixamos Estefanía cocendo, facendo rostrido, marchamos con Xulio Mato. Buah, estás feito un showman, eres o presentador máis completo da Televisión de Galicia. Mira, chorras de emoción. Sí, entre o teu baile e a cebola te está dando tarde. Que era máis brava, a cebola ou meu baile? No, a cebola. Bueno, mira, conto, Que farlo, empecé pola salsiña, vale? Mira, teño aquí allo e unha ceboliña. Bueno, esta botei unha enteira porque era pequena, pero bueno, con media cebola chegaría, vale? Vamos a saltear ben salteadiña, vamos a deixar que vaya pochando. Ole. E teño aquí tamén uns pementos do piquillo, vale? Bótalo xa directamente coa cebola malo allo. Sí, 3 ou 4 pementos. Sí, que se cociñen un pouco, ainda que veñan asaos. Sí. Pero así tamén se van desfacendo un pouquiño e van collendo sabor. Eu xa iso xa comía A auga da conserva vámola a utilizar despois. Cando xa este tamén, vámola a utilizar tamén para potenciar un poquinho o sabor do pimento, vale? Pero a auga esa ten moito sabor. Claro, esa agua que solta é o jugo do pimento, é o jugo que vai soltando o pimento na conserva. Porque eses pimentos como se conservan? Cando fan a conserva, como se fai? Eso ásanse, Sí. métense dentro do bote, pódese salgar ou non salgar, botar aceite ou non botar aceite, ou simplemente botar un pouquiño da auga cando se asan. Sabes que cando asan soltan un jugo. E despois o baño E de despois María, non? cerrase o baño de María e xa está. Vale, o sea que é todo natural. Isto é natural todo, 100%. Todo. Esta receita, Receita natural 100% por Xulio Mato. vou sacar isto que sei que queda fatal, vale? Poñémola aquí. Dixo a xef, Dixo a xefa, sácame iso de aí que queda fatal. pola culler. Sí, Arreo tamén é unha tiquismiquis, sí, madre mía, está nun plan. No, Bueno, só que mira. dei a culler, é como traballo o home se non ten culler. Bueno, mira, no, traballo. claro, pero xa puxo aquí, Sí, así, vale. mira, así remexo aquí. Ahora, aparta, sacudo aparta, así, aí, poño queda aquí, feo. aí vai, Queda feo. poño aí. Bueno, mira, lagostino, a cola do lagostino. Deixamos ya a última parte da casca, vale? Para que se xa despois coller, clac, meter na boca e tirar, vale? Quedan aquí dous, vouche enseñar como fago. Como? A ver, repite o son e todo, que che quedou ben. Ñac, No, dixetes clac. dixen clac. Sí. Pois da igual, clac, ñac. Mira, quitamos todo menos este último. Entón, Vale. quitamos toda a casca, xa sale toda, e agora que facemos? Clac. Sempre, que isto sempre é importante, porque moitas veces hai lagostino que é de terra, para que non teña areas, quitámoslle toda a tripa. Gustoume a definición del agostino de terra, Sí, hai lagostino de terra, Sí, joder. sí, pero gustoume. De area, va, de area. Xa. De area. Pero o agostino de terra. Voucho repetir para que che quede claro como é a cousa. Vale? El agostino do Courel. Lagostino con loureiro. Mira, quitámoslle todo, menos a última. Ole. Porque así despois, o quitarlle a tripa tamén, o que facemos é que nos quede despois máis bonito, porque vai contraer a carne e vai quedar... Teño unha pregunta. Joder. Ti sabes
por que hai lagostinos que ao quitarlles a casca costa máis que outros? Pois eu penso que é unha pola conxelación que levou Sí. e despois polo tipo de lagostino. Ah, sí? Claro, dentro do lagostino É que hai algúns que saen, claro, o sea, según lle sacas, dentro do xa sae lagostino todo. hai calidades tamén, Home, supoño. Pero sobre todo é moi importante, supoño que Fanny está de acordo conmigo, no tempo de conxelación, no tempo Sí. que levan conxelados. Sí, sí. Eu creo que vai, non sei, tampouco sei a ciencia certa, pero creo que vai un pouco por aí tamén. Moi ben. A min eso me diría o sentido común, Modita o sentido común. No, pero claro, non sabemos o tempo que levan congelados. No, bueno, sí, en Sábese, teoría sábese. sí. Os lotes. En teoría ten que estar todo etiquetado. Ah, bueno. Bueno, mira, xa temos isto pochadiño, vamos a botar un poquinho de un vasete de viño blanco e vamos a deixar que reduza e así tamén nos axuda a que se cociñe, vale? Moi ben, vamos chamar a nosa convidada de hoxe. Vamos a recibir cun fortísimo aplauso a Mari Carmen de Salvaterra. Un aplauso para ela. Hola, Mari Carmen. Hola, ¿qué tal? Arrímate aquí a Xulio Matos e faz o favor. Bótate para Sí, diante. sí, Hola, Mari voto, Carmen. voto. Como ver. estás? Hola, ¿qué tal? Eu moi ben. Sí. E con este cheiriño, Verdad, vamos, que che vou aquí, a a ver, dicir. eu sempre digo o mismo, a veces son pesado, pero o que é seguro é que non hai ningún plató na televisión de Galicia que ula tan ben como este. Hombre, Ai, bueno, Pode haber outro que sexa Claro, distinto, pode claro. haber os máis graciosos, máis iluminados, máis tal, pero que ulen mellor. no, Eso é non imposible. tiña e maneira. máis Ahora, iluminados, que ulen peor porque hai xente que non se ducha, eso sí. pode ser. Eso sí. Bueno, eso está moi sí. feo, o que acabas de decir está moi feo. Non dixen de quen. Está moi feo. Non está Calquera. falando de ti, Xulio. Bueno, home, espero. Espero, porque xa Veña. che vai ao remo. Veña, dalle. A ver, Bueno, mira, que Mari estás a Carmen, vouche facer? A facer unhos espaguetes con lagostinos. Teño aquí uns espaguetes destes que se cocen en 3 minutiños, entón vamos a deixar por Sí, final, sí, vale? sí. E vou facer unha salsiña. Teño aquí allo, cebola e pemento do piquillo. Ajá. Vale, vou tellar un poquinho de viño branco para que axude a cocer e despois vámoslo triturar cun toquiño de nata, un poquinho de sal. Vamos a botar un poquinho de sal, unha pouquiña de pementa. Non lle podías botar o sal antes, pregunta. Xa lle botei unha... Antes do viño para que no, sube. xa lle botei un poquinho antes. Sempre lle botamos, no momento que botamos a cebola Vale. ou a verdura, un poquinho para... Ves como xa estou un pouco ben posicionado na clase? Home, case 900 programas che fixeron falta para saber eso. Entón, mira, xa te estou aprendendo unha receta nova. claro, esta é super sinxela, Claro. Esta é super... Que non tes moito tempo, simplemente allo, aceite, e botas os pementos que xa están asados, que simplemente que Sí, quezan un sí, pouco, trituramos cun poquinho de nata que vamos a facer tamén, temos unha cremiña super rica. Oh, que rico. Claro. Que rico, Que te Mira, parece, Mari Carmen? eu só os fago así ou cocidos Ou á plancha, ou non? a plancha. Bueno, pero si tes A outra... veces o forno tes tamén, outra idea, O forno está moi Pero bos, Está moi O bos. forno está moi bos. Mira, Con allo picado e pimentiño, oi, mira, de verdade. Mira, teño uns tíos que arreglaron un forno de pedra, vello, Sí. dunha casa ali que tiñan bella e tal. E un ano fixeron ali, un outro tío meu fixo ali uns lagostinos dentro do forno de pedra, iso. Hombre. Ah, claro, moito mellor que nestas Eso- cociñas. Buah, Hombre, o de eso é- antes. Sí, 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 o de claro, antes. Completamente de acuerdo. Sí, sí, Completamente de acuerdo. sí. Pois esta é a proposta de Xulio Mato, vamos ver a de Fanny. Ai, bueno, Veña. a ver. Pasa, por A ver, favor, para Fanny. aí. Aquí, Hola. deste lado estás ben. Que A ver, tal? que, A ver. que ben interesada, ben interesada. É ben interesada, claro, todo o que se Home. aprender. Que che vou a facer contar. de xeitos distintos, Distintos, non? A claro. mesma cousa de cantas formas diferentes se pode pois é facer. verdade, de moitas maneiras. Pois eu vou facer uns langostinos con unha salsiña ao whisky. Teño aquí o que é a base da salsa, que empecé con sofriindo que é a cebola co alliño. Por outra parte, cocín o que foron as cáscaras do langostino, que pelei, Para facer o caldiño. retirei, sí, efectivamente, retirei as cabezas e as cáscaras e aquí teño o caldiño. E agora, neste rostridiño de pataca e allo, vou engadir o que son as cáscaras coas cabezas. Mira aquí. Ah, todo Para pa aí. flambexar, Ai, de efectivamente. verdad, mira. Vamos agora a darlle lume. Bueno, e cebola e allo, patácatela aquí. A pataca xa é unha añadido a receita. Claro, no, porque antes dixeches o rostrillo de pataca e allo. Sí. Pataca, si é cebola. Bueno, Quedei un pouco así, Sí, a mí non sí. son perfecta, cañotas. Bueno, non son case, perfectas. Fanny, case. Está ben, está ben. Pero está ben que estés atento. Claro. Está moi ben, ves? É o meu traballo como divulgador gastronómico. Vexo que estás moi atento. Así me gusta, cañotas. Machucamos así un pouquiño as cabezas para sacarlles O xugo. Ai, o sí. o xugo. Sí, o xugo. O xugo, Sí. non? Zume. Zume. O zume de... Como sí. queiras. O zume das cabezas. Sí, Xugo. sí, Como? sí, sí. O xugo dice. tastiquirmiquis. No, pero a ver, non sei se xugo... O xugo, a ver. É o xugo das vacas, pero xugo
Sí, Ai, mira, dice. de Home. verdade. Eu tamén non Sí. sei como dicilo, eh? Eu na Sí. miña casa sempre se dixo o xugo das cousas. O xujo, sí. Claro, Non sei. Pero Claro. claro, Non sei. en gallego... Pero Non sei, non sei, escápaseme. habrá que preguntarlle a Esther. Habrá, Esther, sí. Esencia, esencia. a esencia, a Esencia. esencia. A esencia do Agostino. E aquí vamos agora a... Preparade prender lume? Sí. Vale, pues vamos Podes, baixar, ¿no? por favor, as luces. Compañeros, nin de coña me vou a chegar a un aparato que prenda lume. No. Iso que é o whisky, entón? No. Este, no, e agora vamos a flamexar primeiro con un pouquiño de coña. A ver. Vai. Madre mía, que O whisky vai borrachera, despois. Cuidado, Mari Carmen. A ver, Ala, mira, xa. Aí. ahora. Aí está. Arden os Presa lagostinos. queimada. Mira. Move, menea aí. Moi ben. Mira, pa aí. Que, Mari Carmen? Queimamos o alcohol e agora engadimos ese Sí, o caldiño, caldiño, ¿no? sí. Que fixo o propio lagostino. Ole, E mira vamos que a ben. deixar cocer uns minutiños e isto vámoslo triturar, vale? Mari Carmen, tenche que preguntar... Pregunta. Claro, cal das dúas receitas levabas ti para Salvaterra? Se tes que coller unha hora, se tes que roubala como roubaron no Louvre, sabes que roubaron ali? Pero no Louvre Pois- eu levaba a corona. Ah, xa, claro, xa. claro. Pero aquí só podes roubar unha receita, así que cal Solo escollerías ti? unha, pois me é complicado, porque eu levaría as dúas, Pois podes escoller unha ou se non podes ir pensar. Uf. Aquela está buenísima, pero eu non sei que dicirche ti. Nada, vai pensar. Eu mira. non sei. Vai pensar ali, séntate ali, vas Séntome pensar. ali e penso ali. Depois xa te chamo. O Bueno, a rincón min de o alcohol pensar. tamén, que queres dicir? Vale, pois escollemos este. A mí o alcohol que queres que te diga, moi ben. sí. Mari Carmen, vou che pedir que vais para ali despois. Vou pa ali, Chamaste, entón. vale. Por aí. Un aplauso para ela que está con nós con a volta a comprar a Televisión de Galicia. Hoxe cociñamos lagostinos e non pensedes que somos uns modernos, porque a súa historia xa se remonta á cociña romana, como dicíamos antes. Sí, no século I despois de Cristo utilizábano na preparación do garum, aquela salsa de peixe da que preferimos non dar máis detalles. O certo é que o lagostino converteuse nun manxar e comíano nos banquetes un pouco como agora. Ou en que mesa de Nadal falta unha fonte de langostino? Sexa cocido á prancha, con maionesa ou salsa cóctel, todo nos presta. Polo visto, comemos case 2 kilos de gamba e lagostino por persona ao ano. E iso ten unha explicación, ou varias, porque é moi saboroso, ten bo tamaño e bo precio. Conxela ben e desconxela mellor. Xa vedes, son todo vantaxas. Hoxe damosvos 2 receitas para mollar pan, así que probadeas, facedeller fotos e atentas e atentos todos mañá polo que poida pasar con iso dos 200 euros. Mandad as vosas fotos a @voltascoprato, donde nos tedes tamén que seguir, por favor. 200 pavos, 200 machacantes. Xulio Mato, non podes participar, pero encantaríache gañar esos 200 euros. Home, se me gustaría. A que non? Bueno, a ver, señor Barato. Mira para aí que salsiña, Ostras, que salsiña temos aquí. Iso é todo- Allo, cebola, o pemento. Todo da tixola, e non? E un poquinho de nata que lle dá ese ostras. color. O sea, aí vai Mira, cebola, mira allo, que cremina. pemento do piquillo. Un poquinho de nata. E un poquinho de nata, Sal, pementa, e nada máis. xa E un está. poquinho de aceite de oliva. Bueno, entón, isto témolo, vale? Reservámoslo por aí. Para que... Moi ben, E aquí teño un poquinho máis de allo laminado Sí. e un poquinho de aceite. Sí. Entón, isto tan pronto empeza a dorar o ollo, o que vamos a facer é botar toda esta fantasía que temos aquí de lagostino para a tixola. Que teñen, recordemos ya a xente da casa, a parte de atrás da cola. A parte de atrás da cola, para poder facer tras. Tras. Bueno, agua fervendo con sal, collemos a pasta e ala. Abríchele como unha baralla de cartas. Home, claro, Verdad? hai truco. Como si fóramos xogar ao tute, verdad? Claro, lo montamos así, sí, é para que non nos rompa, e agora xa nos axudamos con... Espera, que me caia o equipo de radio. Que? Que me cae o equipo de radio. Equipo de radio. Ves, de esa maneira, ahora, xa, enseguida se doblan, e xa, e quedan sempre enteiros, porque hai moita xente que os rompe, Sí, pero os italianos infartan. Sí. Entón, Sí. xa o temos. Nada, 3 minutos, a ver se alguén mo di, se non vou estando pendiente. Tes algún truco ou algo para darlle á xente? Queres que pedimos un superconsello? Para non rompelos? Sí, no, para esto. No, para os espaguetes. Sí. Agua fervendo con sal e nunca desbotar Pero espera. perdón. Cacharro, por favor. Foi daquela maneira o cacharro, Pedíchelo mal, saltou mal. No, pues esperamos. No, vale, podémoslo facer outra vez. Venga, va. Intento. Pide o cacharro, veña, va. Cacharro, por favor. Estamos súper atentos todos. Entre que eu non me entero. Bueno,
Para cocer a pasta sempre auga fervendo salgada, non super salgada, por senón, e nunca desbotar a auga da cocción. Nunca Sírvenos para todo, claro. A pasta, preferiblemente, cocela no momento que vamos a utilizar, non andar refriando debaixo do grifo, vale? Porque senón perde todo o gusto de colle na cocción. E nada máis, estáme dorando os allos, así que vamos... Vale. Aí tes, mira que bonito. Quería mandarme para casa, non? Queríame sacar de aquí. No, mira que bonito. Ole, mira como hule. Claro. Ai, que bonitos che quedaron, mira. Ostras, isto fai un vira-vira, Aquí volvemos a salgar, sí, isto é nada, uns segundos por cada lado. E despois aquí onde vamos a botar a salsa, llevamos dar un fervor. Moi ben, vamos con Estefanía Colmeiro, deixamos aquí ao pobre de Xulio Mato. O pobre. Sí, claro. Soiño. Eres como un trago de whisky. Queres cantar? Podría. Sabes que está moi de moda ahora entre os influencers poñer neste tipo de útiles, poñer aquí o micro. Pérdeseme un mundo de influencers. Sí, pois poñen aquí o micro. Penso que ti desenvolveste ben, pero... No, a min digo eu, para que facedes eso? Facedes quenes? Non, pero en xeral. En xeral, influencers, chamade, explicádenos a nós. Por que poñen aí un micro? Pois non o sei. Dentro de pouco poñerán un espello É que tamén. son micros de pinza que podes poñer aquí. Non sei, nin idea. Están para poñer aquí. O sea, a min o mundo influencer escápaseme. Non che gusta, verdad? Teme pinta de que non che gusta. Non sei por qué. Non vou a dar a miña opinión sobre ese No. mundo. A ver, veña, que vas facer? Porque vin que sacaste as cabezas, todo, a salsiña, Efectivamente, o caldo. tiñamos aquí o rostrído de... Exacto. Voltamos para atrás, o rostrído de cebola o allo, coas cabeciñas e o caldo. Eso aquí dentro do vaso batedor que agora vamos a triturar. E na tixola puxen novamente un pouquiño de aceite con chalota e con... Cayena, non? O que? Efectivamente. E agora vou engadir o tomate. Esmago así un pouquiño coa... Sí, claro. Os influencers non, pero facer traballar a cañotas ben que che gusta. Home, alguén te terá que poñer a traballar. Sí, claro. Non fago nada, claro. Nada bo. A miña vida. Nada bo. Nada bo. E agora vamos a engadir neste tomatiño o whisky. Importante desta receita. Pero isto vai antes foi o coñac. Claro, pero ahora eso tamén llevas prender lume. O whisky non o queimamos. Ahora engadímolo e vamos a deixar que evapore, que ferva, que faga salsiña. Vale. Podes botar, ou? Podes botar, podes facer os honores. Vou botar o whisky, vale? Veña. Aí se che dar ben, voulle subir. Non hai que prender nada, tranquilos, compañeiros. Non me deixe. Eu deixei, antes tuveches o teu momento. Sí, é verdad. Tuveches o teu momento. Bueno, veña, vamos coa pregunta de concurso. 50 euriños en xogo. Que receita de lagostinos fai hoxe a nosa queridísima Estefanía Colmeiro? Lagostino con salsa de whisky. Lagostino con salsa de... Whisky. De whisky. 664-483-419, chamade a voltas co prato. 50 euriños, só tedes que responder que receita fai hoxe Estefanía Colmeiro. Lagostino con salsa de whisky. Lagostino con salsa de whisky. Vale. Dixo ben, Queres que cho machaque máis ou está ben? Así está perfecto, vale, ves? O tomatiño, vamos a engadir a nata e, por suposto, vamos a colar o que é o machucadiño... Claro. Porque eso trituráchelo todo. Tritureino todo, pero, bueno, hai que colalo, porque sempre vai a deixar nas cabezas, claro. Eso que é nata? Isto é nata. E vai a facer así esa salsiña. Vamos a deixar que reduzca, que evapore. Mira que ben a recende. Imos ir a Porto Novo a repartir cartiños. José, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Que tal? Como estás? Es amante do lagostino, pasas del? Flipando. Estáme encantando, tú. Ves, ti és como a min. Además, a min o lagostino ten unha cousa. Que eu... É algo que no Nadal, na casa de miña avoa, sempre hai lagostino. Miña avoa ten unha plancha destas do ano da polca que só se usa para os lagostinos de Nadal. A tua avó sí que sabe. Claro. Entonces, Pues a nosa pasa máis ou menos o mesmo. Exactamente. Entonces, a mí ningún lagostino me sabe como o lagostino de miña avoa. É imposible. Eso vai ser imposible. Eso vai ser imposible, porque xa teño aí todo suxestionado, sabes? Sí. É así, é así. Pero, bueno, supoño que saberás a receita que fai hoxe Estefanía Colmeiro. Langostinos con salsa de whisky. Moi ben, aí está, aplauso.
Moi ben. Dubidaches aí un pouco, non sei se é porque non sabías se che estaba preguntando ou por qué. Non sabía se me estabas preguntando Bueno, ainda, pues, pero... perdón, a culpa foi miña. A culpa foi miña por non dirixirme directamente a él. Ten razón, ten A razón. ver, Cañotas tampouco é perfecto, é casi... Oiches, con cal quedarías ti das dúas? Cal che chista así máis? Ai, gustan moitas dúas, pero xe quedaríame ca de Julio. Ca túa, Juli. Muy bien, muy bien. Ca de Julio, sí. Qué bonito é Portonovo, eh? Verdad? É a súa Maravilloso, xente. Me maravilloso. gusta moito. Xulio Portonovo. moito vai a Porto Novo, Me gusta moitísimo. Gustalle moito Porto Novo, Xulio, Eu sí, vou. sí. Home, pues, Despois volvo a dormir á casa. Cada día vémonos por aquí. Seguramente, Ah, pues sí. seguramente. Unha aperta moi grande, gracias por chamar, parabéns, vale? A vos, a vos. Veña, ya. hasta loguiño, chao, chao. Aí está a xente bonita, a xente boa de Porto Novo que leva 50 euriños. Fanny, creo que a túa... Decir sal, pimenta ao gusto e un pouquiño de azucre, por eso de que o tomate teña acidez, Claro. que hai que probar e pois corrixir un pouco o gusto de cada cociñeiro, cociñeira que Perfecto. faga a receita. Pois vou levantar a convidada de hoxe para que veña xa con nós, así que chamamos, damoslle un aplauso a Mari Carmen de Salvaterra. Vente para aquí, Mari Carmen. Rufino. Qué grande. Que vai, Rufino, A ver, Qué grande Lucas Sal. Bueno, Mari Carmen, xa mira. parece outra cousa, Eu xa eh? teño as coliñas que con este poquinho de allo e aceite, a pasta cocina, escorrina e agora salteina con un poquinho de manteiga. Oh. Tamén. E agora o que vamos a facer é simplemente botar un poquinho desta salsa. Eu pregunto, por que dixeche aparece outra cousa? Logo non tiña boa apariencia. Bueno, antes, que ou? xa está máis avanzado o tema, vale. Claro. Claro, E agora hombre. simplemente isto que ferva, vamos a botar xa un poquinho de verde tamén. Hola, miro que ben. Outro pouco por aquí. Oh. Este gardámolo porque piquei demais. Entón, Eu sigo dicindo que vou levar os dous. Pois mira, vamos a dar un aplauso a Xulio Mato, non, señores e señores, sí, hombre. porque pedazo de receita fixo. E imos ver a de Estefanía Colmeiro. Veña. A ver, Arrímate aí, como a ver que vai. fixo Estefanía, coa súa salsa que coou, meteu aí. Boa. Sí. Madre mía, E salsa, deixei como está. reducir e agora metín Sí. o langostino dentro porque se fai nun vira-vira. Oh. Aí na salsiña vamos a acompañar destas pataquiñas que sempre lle prestan ben, un Que anaquiño de maravilla. pan, un pouquiño de maravilla. pataca. ai madre, agora había que traer unha Ai, botella Mari dun Carmen. boviño, eh? Ah, ti sí, tío. No, a verdade é que... Eu sí, oh? Sí. Claro. Sí, antes dixache que tiña razón, é que che gusta, Sí, sí. Entón, unha boa comida Verdad. merece, eh? Merece, Claro que merece, sí. merece. Bueno, esta xa vai xa leva whisky, Xa vai leva nada. Esa xa coñac, vai preparada, xa leva preparada, xa vai preparada, Sí. coa Sí. salsiña. Dixo whisky, saludos un sorriso a Mari Carmen. Un aplauso tamén para Estefanía Colmeiro, que é unha crack, unha artista dos fogóns. Moi ben. E vouche pedir, Mari Carmen, que veñas conmigo á zona de probar, porque xa che chegou a hora. Ai, sí. Vamos. De probar solo ou comer? A ver, de momento, pódete aí á dereita, por favor. De momento probar. De momento de probar. E despois se miro que tal... O sea, dixen Oye, que- posme agua, que che digo eu a ti. Eu non che puxo. Non sei, andáchela por seguro. Queres que para a próxima vez? Para a próxima vez que veña me pos viño, eh? Claro, algún especial? Me dá igual. Sea un En que ribeiro, un godello... No. Bueno, sí. Home, con un marisco ou así ten que ser un branco, non? Un viño blanco bo. Vale, vale. Madre Albariño. mía. Queres unha culler para axudarche cos espaguetis? No, non te No, non preocupes. me fai falta. Vamos a recordar á xente da casa que mañá damos o premio dos 200 euros a mellor fotografía, bueno, a mellor receita, a mellor fotografía de toda esta semana. Así que, por favor, seguide participando ata mañán ás 12 da mañán, porque despois vaise reunir o cónclave de cociñeiros e cociñeiras do Voltas co Prato. 200, Aí está. 200. O cónclave, os cardenais do sabor. 200. Xulio Mato, Estefanía Palmeiro, Begoña, Xoanqui, Merchi, van a estar todos, Lucía, Coque, e van decidir cal é a mellor receita, a mellor foto de toda esta semana. 200 mamazos. Sí, sí. Caramba, maravilloso, Maravilloso. Mari Carmen. Está moi bo, eh? Espera, espera. Ah, queda outro, vale, vale. Quedame outro, Vale. de verdad. Este non sei como está, pero moi Uf, ben. que nervios, que tensión. Mari Carmen de Salvaterra. Buah. Todas as veciñas e os veciños detrás mirando para ti. Que ben che finxen vir acá. Verdad? Boa. Que ben che fixen vir acá, dixo. Pasache unha boa tarde. Vamos alá. Vamos. Está nervioso, pero ten que escoller. Xa o ten. Mari Carmen de Salvaterra, despois de probar as dúas receitas con lagostinos, quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? É que son as dúas. Non xa.
pero entón quedome coa do alcohol. Cual Estefanía Colbert con whisky. Con whisky, aí está. Cada alcohol. Cada alcohol, dixo. Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis receitas, como sempre, con 200 euros no Voltas co Prato na Televisión de Galicia. Chao.